Boas, viña vos enseñar as frases feitas, pero é que veño de xantar e coidín como un pepe. E agora só me apetece falar con vos. Malo será que me digan algo. Sabedes que me pasou? Enfadinme con Xoana. Ela pensa que todo é chegar a encher. Eu non soporto iso. E Brais, outra vaca no millo. Son iguais. A verdade é que amiguiños sí, pero a vaquiña polo que vale. Por iso eu sempre ando con Leti. É unha miña xoia. É varios anos maior que a min, pero galiña vella fai bo caldo. Acabo de caer da burra. Miña nai mandoume recoller a cociña e esqueceume. Vai ser mellor que vaia, non vai a ser o demo. Chamaredesme mexericas, pero o que ten cu ten medo, e non vexades como impón miña nai. Así que iso, marcho que teño que marchar, digo cho eu.